primeiro que fixemos foi elexir o tipo de sociedade que queríamos ser e decidimos en votación ser unha sociedade cooperativa. O Departamento de Producción é como a alma da nosa cooperativa, xa que nel estamos todos. Neste departamento somos os encargados e encargadas de elaborar os produtos. O noso equipo directivo está formado por presidenta, vicepresidente, secretaria e interventor. Acordamos aportar de capital inicial 5 euros cada socio ou socia. Vamos a traballar en equipo, axudando entre todos e respetando as decisións dos compañeros e compañeiras. Como normas a destacar, decidimos tratar con educación aos clientes, tomar decisións conxuntas e democráticamente e outras moitas que forman parte dos estatutos. Queremos pôr en valor a sostenibilidade, por iso nos nosos produtos reutilizaremos teas de roupa vella e papéis sobrantes da clase. O noso obxectivo non é solamente ganar dinheiro, senón tamén concienciar a xente da importancia de reciclar no medio ambiente. Un departamento de control de calidade encargarase de revisar se os produtos cumplen os requisitos necesarios para ser postos á venda. Dos beneficios que teñamos, entre un 25% e un 35% do diñeiro irá destinado a unha ou dúas ONGs.